porque xustamente, como sabedes, nos no debate parlamentario anterior pedimos a primeira das nosas resolucións ya reprobar ao presidente da Xunta de Galicia, non? Como sabedes, na contrarreforma que fixeron do Parlamento deste, do regulamento deste Parlamento, agora impiden iniciativas que reproben esta cuestión. Entón, fixeron unha norma ad hoc para que a alternativa faga o que fixemos. Entón, disculpadme coas presas, a primeira proposta de resolución que damos é justamente bueno, damos por esgotado esta legislatura, non hai ideas, como dicía ao principio, respecto de que facer con Galicia, con o noso país, coas xentes que vivimos aquí, e, portanto, pedimos a disolución das cámaras e a convocatoria inmediata de eleccións. Non dá para máis. O discurso de onte de Feijón, non? De que a única idea seña baixar os impostos, insisto, como 7 anos atrás, Zapatero, ou crear un cheque bebé, é realmente a demostración de que están absolutamente mortos e máis que mortos. E, por tanto, esperemos que non haxa, cando cualifique a mesa as 12 esta iniciativa, que non haxa obstáculos para que se permita a súa tramitación. E logo, como vedes, vai pormenorizadamente, punto por punto, explicando por que pedimos a disolución da Cámara e digamos que unha enmenda totalidade destes pues, xa 7 anos que leva de desgoberno ultraliberal o noso país. Grazas, Ricardo, que me esquecía de xa para tener alguna outra aclaración.